A Fundación Insua dos Poetas celebrou hoxe na súa paraxe cultural o Día Mundial do Libro. Os protagonistas foron os escolares de 6 centros educativos da provincia. Oies de Bande, Ies Ferro Couselo de Ourense, CEIP de Seixalbo, CEIP de Maside, Luis Vives de Ourense e Vila do Arenteiro do Carballiño. Dende o ano 2015, a Insua celebra esta data como mostra de dinamización e de compromiso cultural. E vos contribuístes coas vosas palabras, coa vosa emoción, co voso cariño, contribuístes a que neste sitio, que é un sitio máxico, repito, un sitio que está aberto a todos e a todas, pois tamén florecera os libros. Os libros son o motor fundamental. En todas as súas acepcións, o libro é o motor que move a cultura e que move a educación, que move a ciencia e que permite que cada vez avancemos máis en humanidade, que avancemos máis en inteligencia e que controlemos o que teñen que controlar as persoas, os homes e as mulleres, que son os elementos da natureza, pero preservando sempre eses elementos, porque sen eles non somos ninguén. Vos teredes a responsabilidade enorme de encararvos coa nova tecnoloxía, coa tecnoloxía máis avanzada, máis punteira, e seredes o futuro do planeta e o futuro de Galicia. Os estudantes realizaron diversas actividades e intervencións para conmemorar este día, como lectura de fragmentos de obras de referencia, entre outras. Foron agasallados con lotes de libros destinados ás bibliotecas dos centros educativos. Neste acto tamén estivo presente o novo conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López, o director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, e a deputada de Políticas Sociais, Patricia Torres. Ambas administracións amosaron a importancia de levar a cabo actividades que fomenten a lectura e a cultura dende a infancia, apoiando as iniciativas da Fundación. Como todos ben sabedes, o Día do Libro, hoxe é o día no que, como ben apuntaba o amigo Luis, se celebra o Día do Libro en prácticamente todos os recunchos do mundo. Eu que son, bueno, pois un alumno tamén de un cole rural, eu estudiei fai xa uns cuantos anos, fixen os meus estudios nun colexio que se chamaba Colexio do Foxo, un cole eminentemente rural, donde, bueno, me ensinaron a importancia dos valores da nosa cultura e do noso patrimonio, non como apuntaba Luis, da nosa lingua, da capacidade que tendes vos, os mozos e as mozas que estades aquí, de transmitir os valores e de recibir esa información que vos transmitimos nos dos valores tan importantes no eido cultural e no eido lingüístico. Non? Por eso,